Quenda agora para o Bloque Nacionalista Galego, representada por a súa parlamentaria galega. Saúde a terra, Rosana. Bo día, saúde e terra a todos e a todas. Para o Bloque Nacionalista Galego, a figura de Castelao é fundamental na nosa historia e é a peza-chave na plasmación e evolución do nacionalismo galego do século XX. Cando digo fundamental na nosa historia, remarco de nosa, quero decir na historia dos galegos e das galegas e, dende logo, na historia do nacionalismo galego. El, Castelao, viveu sempre consciente das dificultades para o nacionalismo, pero tamén consciente de que o seu legado ideolóxico acabaría fructificando. E así foi, efectivamente, xa a partir dos anos 60, co inicio dunha nova etapa no que a súa obra, o Sempre en Galiza, foi en todo momento e segue a ser un referente. Moito máis alá de pechar a súa obra nun museo e de agochar o seu corpo no panteón de galegos ilustres para nós, para o Bloque Nacionalista Galego, el e a súa obra seguen a ser plenamente vixentes e hoxe queremos reivindicala. Queremos aproveitar este acto para reivindicala, pero, sobre todo, queremos reivindicala na nosa actuación política diaria, sin contribuir en ningún momento á confusión e, dende logo, confrontando sempre ese afán descalificador e minusvalorador no que as máximas institucións políticas deste país persisten conscientemente á hora de tratar o significado da súa figura. En ese confronto, nós non admitimos a vella excusa de quen non quere recoñecer dereitos que xa están recoñecidos, a excusa de non reabrir feridas que mesmo impide o debate sobre o dereito de autodeterminación dos povos, e nomeadamente do pobo galego. A cuestión nacional galega, o seu recoñecemento por parte do Estado e a identificación dos propios galegos e galegas con esta causa foron, desde que foi elexido parlamentario nas Cortes Constituíntes en 1931 ata a súa morte, o centro da actividade política de Castelao e do conxunto do Partido Galeguista. En esta liña, e nos tempos actuais, seguimos a traballar para dar continuidade a aquel proxecto e a procurar que os nosos concidadáns e concidadás se convenzan de que os seus cartiños, como decía Bóveda nas súas últimas declaracións recollidas por Álvarez Gallego, sirven para o desenvolvemento práctico do país. A encomenda principal que temos como nacionalistas neste momento histórico segue a ser, pois, a procura do noso, e volvo a remarcar, noso futuro. Un futuro que neste contexto de globalización, de retroceso dos dereitos e de recortes, está aínda moi lonxe cunha autonomía política convertida tan só nunha mera xestión administrativa descentralizada e renegando a cada paso das súas escasísimas competencias. Temos que lembrar que o noso estatus político actual derívase precisamente daquel traballo inxente levado a cabo por Castelao, por Bóveda, por Suárez Picallo e polo conxunto do Partido Galeguista. E na nosa man está, na do conxunto do nacionalismo galego, darlle continuidade a aquela obra, a comezar, dende logo, pola defensa do que nos une a todas e a todos, pola nosa razón de ser, a nosa lingua como principal fundamento da nosa nación. Tomemos, xa para rematar, compañeiros e compañeiras, como base aquela súa propia frase no desterro. O peor é o que se sofre na propia terra privada de liberdade. Moitas grazas, saúde e terra, irmáns.